Bueno, pois xa estamos aquí, Galicia Gamer, este proxecto apoiado polos fondos do Xacobeo 21-22, que ven un pouco pois a resaltar proxectos que se están facendo aquí en Galicia de videoxogos, xente do videoxogo de Galicia, e ademais, pois pola tarde tamén eventos competitivos, xogar, que é o que a todos nos gusta. Estamos en Vilagarcía, primeira das sedes. Eipa! Íbamos decir eu, claro, temos aquí un tinglao montado que íbamos xogar precisamente a que estamos en directo, o que se di cousas do directo. Vamos a xogar en directo de tal xeito que todas as preguntas que irades poñer polo chat, todas as cousas que irades curiosidades, imos tratar de integralas nas propias presentacións e sempre, pois, facendo isto un pouco máis participativo. Primeira sede esta de Vilagarcía, abrimos aquí Galicia Gamer, estaremos en Betanzos dentro de 2 días en Lalín, e hoxe estamos aquí pois con Pedro Vilas, estamos con Lizartone e estamos con Car, 3 creadores de videoxogos galegos. E nada máis que vou dar paso a Pedro, que vai facer a primeira presentación e nos vais contar dos seus proxectos actuales. Todo teu, Pedro, benvido. Pois moitas grazas. Bueno, encantado todo o mundo. Eu son Pedro Vilas, produtor e xefe do departamento de diseño de Booth Games. E hoxe, pois, tanto o meu equipo e eu imos vos a presentar Rai, un videoxogo 2D de acción, aventuras e plataformas en scroll lateral inspirado na choiva. Antes de sumerxirnos no xogo, pois quero vos presentar todas as persoas que estiveron detrás deste xogo, que somos este fantástico equipo, casi me saio, este fantástico equipo. Son 4 departamentos, como vemos, arte e programación, marketing e diseño. Bueno, aquí presentes temos o noso artista, Lizartone, como vemos aquí, e tamén, bueno, entre o público temos a nosa xefa de marketing e o meu compañero de diseño, Xavier. Cada un de nós ten disciplinas superimportantes dentro deste xogo e, bueno, que son profesionais, digámoslo así, ou seja, son un equipazo traballar con eles. O proxecto de Rai foi concebido como TFM, como traballo de fin de máster, polo mestrado de Deseño, Desenvolvemento e Comercialización de Videoxogos pola Universidade da Coruña. E o que fixemos que foi? Pois foi o plantexamento do videoxogo en xeral e a creación dunha demo. Para que? Para demostrar as habilidades que tiñamos e que adquirimos durante o curso. Aquí podemos observar un frame da nosa demo no que observamos a nosa protagonista, Rai. A idea como xurdiu? Pois ao principio fixemos unha chuvia de ideas con propostas, a verdade que superinteresantes, ata que viña a nosa xefa de marketing, Laura, e dixo: por que non facemos un xogo inspirado na choiva? A verdade que gustounos a idea e pa diante. Esta proposta, para o departamento de diseño, foi moi interesante, porque podíamos xogar con diferentes propostas dos tipos de chuvia. Que pasa se metemos a chuvia coa tormenta ou neve? Como afecta a xogabilidade? A verdade que é clave. Bueno, como dixen antes, aquí podemos observar o título de Rai, que é o nome tanto do xogo como da protagonista, e ven do vocablo inglés rain, que significa choiva. Aquí, bueno, como dixen antes, a chuvia é un elemento fundamental dentro do noso xogo, digamos como que é a gran protagonista, aparece sempre. Bueno, que a nivel que vamos avanzando dentro do xogo, vai a ser moito máis progresiva. As referencias que buscamos para o noso xogo foron variadas, entre videoxogos como Limbo, Inside ou Little Nightmares, ata na vida real. Por exemplo, vivimos en Galicia, non? En Galicia que pasa? Chove moitísimo. Entón, só falla sair de casa e ver que tipos de choiva temos. Bueno, agora diredes, o vosso xogo transcurre en Galicia? Non, parece que sí, pero non. Ocorre no continente de Opa, que sofren nas choivas que non parecen ter fin, os seus habitantes están moi desesperados, a colleitas marchítanse, as rúas e edificios asoláganse, sendo conscientes de que, se non actúan rápido, que vai pasar? Pois que morrerán afogados. E isto, quen o produce? Pois este dragón que vemos aquí, o tenebroso e o señor das tempestades, o deus Kelpie, que está cansado de que os humanos
contaminen constantemente o seu mundo. E, polo tanto, o que quere facer? Pois exterminar a todos, como quería facer Deus no relato de Noé. Por iso, temos a nosa heroína, Rai, da tribo dos alfárbores, que comprométese a penetrarse en contornas descoñecidas e ameazantes, que terá que superar para que? Para chegar á lagoa, co obxectivo de convencer ao diviño Deus Kelpie de que poña fin a esta catástrofe atmosférica que el mismo ha provocado. Vale, pois entón, xa temos o que acontece, e aquí temos pois a nosa protagonista Rai, que, como dixen antes, pois é un alfárbore. Que significa isto? Pois que é un árbore antropomórfico. É super aventureira, carismática, e vai facer pois unha odisea, non? Unha viaxe de heroína. Pero, como todo personaxe principal, pois vai a necesitar unha compañeira, non? A igual que Frodo necesitaba a seu Sam, pois Rai vai necesitar a súa diminuta seta ruixa. É moi carismática e vaise comunicar con nós en base de emoticonos. Que nos vai facilitar con os seus mensaxes en emoticonos? Pois nos vai a dar pistas, que agora veredes. Durante a demo, pois, que pode facer Rai? Pois pode facer, pois, desplazarse, saltar, pode interactuar cos diferentes obxetos e con ruixa. E, bueno, se queremos tomarnos un minuto de pausa, pois, para facer outras cousas, pois, tamén podemos tamén disfrutar da contorna. O universo, bueno, benvidos a OPA, este universo do xogo, que desenvolvese en 5 mundos, a vila de Rai, chamada Siol, o Bosque dos Colosos, a cidade industrial de Ferrópolis, que, bueno, Ferrópolis inspirámonos na cidade de Ferrol, que foi onde creamos Rai. E por iso, moitos monumentos que nos creamos, pois, son ambientados nos edificios de Ferrol. Logo está a Montaña Oca e, por último, a Lagoa do Deus Kelpie. Pero para a demo, decidimos crear, desenvolver o mundo do Bosque dos Colosos, porque pareceunos superinteresante, a parte xa veredes o porqué. Porque é un bosque colosal. Todo nel é moi grande, tanto as ramas, as follas, as setas, é como se Rai se bebese a pócima de Alicia no País das Maravillas e, pois, fose diminuta. Pois, bueno, este é o entorno, bueno, era o hábitat natural dos colosos, que eran uns xigantes de pedra que se extinguiron por culpa dos humanos. Os humanos veron neste bosque pois a expropiación de materiais ricos e de madeira. Pois nada, neste escenario o que temos que facer? Pois divídese en 3 niveis, unha sería o descenso, outra o templo e outra o pantano. Aquí pois hai que descender de ramas, pasar por un templo, surcar polos aires, aquí no fondo da demo que atopase Ferrópolis. Aquí estaría o interior do templo, que, bueno, isto esperamos que xoguedes a demo que está subida en Itch.io para que veas todos os escenarios. Esta é outra parte do mundo do Bosque dos Colosos, no cal, pois, aquí vemos os inimigos principais, que son os fatuos, son espectros, son, bueno, uns espectros que non atacan, pero Rai non pode tampouco atacalos porque o respeta. Logo, bueno, metimos varias cinemáticas, nas cales, por exemplo, aquí vemos que florece unha gran flor, bueno, que posteriormente o meu compañero vai falar, non, do proceso das cinemáticas e demais. Como vemos, a choiva é bastante constante. Aquí temos, pois, dentro do Bosque dos Colosos, nos podemos adentrar dentro dunha caverna. É fermosa esta caverna porque está super iluminada e podemos, pois, observar que se esconde nela. E, bueno, con todo isto, dentro do departamento de diseño o que fixemos, pois, primeiro é como imos a crear este bosque, como vai a ser. Pois para iso, o primeiro que fixemos foi crear en folios cuadriculados, pois como vai a ser. Bueno, utilizamos un código de cores, por exemplo, o verde ian ser as enredaderas, o vermello vai a ser os inimigos, o azul vai a ser, por exemplo, a choiva ou ben plataformas deslizantes. Todo isto utilizamos para todo o mundo do bosque.
Aquí polo centro temos o Critical Path, que é? Pois é o camiño que ten que seguir o xogador ao longo da partida. Vale? Isto que fixemos é esta folla plasmamos na de arriba para ver para que vaya coincidindo. Unha vez xa feito pois todo o papeleo de como queremos ver, lle mandamos tanto ao equipo de arte como ao departamento de programación para que o plasmen. Neste caso, esta se vería así no motor de Unreal Engine, que foi onde o creamos, e como vedes ten a mesma estructura da caverna. Hubo certas variacións, porque claro, en todos os proxectos ao longo do tempo, máis durante 2 anos, que foi o desenvolvemento de RAI, pois foi variando. Mentres, bueno, o departamento de programación pois foi creando as plataformas demais, Liz pois foi tamén creando os sprites. Todo o que falei ata agora, pois aquí vemos xa exemplificado. Por un lado temos estos layouts, que sería pois o concepto de como se vería principalmente ao principio. Logo, pois aquí temos, bueno, isto realizou o meu compañeiro Liz, que aquí vemos pois como sería a profundidade, un pouco xa máis completiño. E como vedes, hai unhas flechiñas, que iso significa que, bueno, o camiño indicado que queremos que siga o xogador. Aquí xa é moito máis fermoso, xa é un acabado máis artístico, que como xa queremos que se vexa, e xa por último como se vería no motor de Unreal. Como vemos, pois hai unha certa evolución dende como comezou ata como acabou. Aquí participa de novo Ruixa. Ruixa, durante toda a aventura da demo, vaise atopar entre as ramas de RAI. E van nos dar pois diferentes mensaxes en base de emoticonos. Neste caso, por exemplo, atopábamos dentro do templo da Gran Colosa, no cal pois hai varios camiños a seguir. Entón, pois por iso a Seta Ruixa di, salta os interrogantes para dicir, pois, podes elixir o camiño que ti queiras. E, bueno, para xa así para rematar o meu apartado, para facilitar a labor do departamento de programación en canto ás interfaces, que tamén o levei eu, en canto aos mensaxes de Ruixa, pois, como vedes aquí, temos o mapa en Unreal de todo o que vai a ser o mundo, e poño as indicacións, pois aquí, quero que saia o emoticono de corazón, aquí gafas, non? Cada mensaxe pois ten un simbolismo. E, bueno, xa para rematar, dou paso xa ao meu compañeiro, dicir que, bueno, foi un proceso, pois, bastante longo, pero que foi unha experiencia agradable. A verdade é que crear un videoxogo xa, no meu caso, de cero, pois foi todo un reto, non? E máis con xente que comprende, que é profesional e que está aprendendo contigo. A verdade é que tivemos que axustarnos aos horarios e tamén, pois, a todo o que aconteceu, non? Co tema do COVID, pois, o estado de ánimo, pois, foi baixo e demais, pero, bueno, o intentamos e realmente, pois, hemos conseguido crear unha demo xogable con un gran potencial artístico e, bueno, espero que o probedes, está en itxo e tamén, bueno, que nos sigades nas redes sociales, como en Booth Games, e podes ver aí todo o traballo que estivemos facendo durante estes 2 anos. Así que nada, dou paso ao meu compañeiro Liz. Bueno, se me permite, ou non? Sí, non. Vou pasar un libriño que foi o libro de arte que fixemos, vale? Para que lle botedes unha ollada, vale? O vades pasando. É un pouco o resume do que podo contar aquí un pouquiño máis brevemente. Eu vou falar sobre todo da protagonista, que é Rai, un pouco porque creo que o componente así máis interesante a nivel artístico. Isto que vedes á dereita son todas os thumbnails que fixemos, pois, bueno, o proceso ao longo de facer un concept art pasamos por facer uns thumbnails, despois unhas iteracións e demais, e a min personalmente gústame facer un copón deles, en plan mínimo, pois 50 ou así, e neste caso, pois foron 63, perdón, xusto foi o 63 onde demos co que estábamos a buscar. Estábamos pensando nun personaxe que podía ser como Caperucita Vermella, entón, bueno, pois os primeiros ao final sempre son esas ideas de un pouco de botar fora, non? O típico que se nos vai ocorrer de primeiro e que vamos descartar case seguro. Entón, canto máis vamos avanzando, vamos atopando personaxes máis interesantes. E aí foi cando demos con Rai. A última de todas, porque queríamos que fose un personaxe femenino,
Pero ao mesmo tempo pareceunos unha oportunidade moi interesante de que fose un personaxe femenino, pero escapar un pouco dos estereotipos de xénero que podemos asociar cando facemos un personaxe femenino. Entón, deusenos esta oportunidade de facer un ser antropomórfico. A carapuchiña, bueno, foi como se chama? Como se chama? Un poncho, máis que tal, pero bueno, un pouco creo que se ve clara a referencia en sí. E, bueno, pois é un alfárbore. Cando comezamos a ver un pouco pois esas iteracións de que tipo de árbore estaríamos falando, non? Pois vamos a meterlle pois algo nas ramas ou reordenalas de alguna maneira, que tipo de árbore será, e pensamos que estaría guai que fose unha carballeira, porque, bueno, é un típico de Galicia, e ao final pois nos decantamos por eso, e a súa avoa, que sería unha das ancianas sabias da aldea, pois sería tamén un carballo. Pois aí sí que lle indicábamos que tiña pois unhas folliñas ou tal, porque estamos nesa estación de outono na que está chovendo tanto, precisamente, por iso non teñen follas. E despois pois fixemos, bueno, o que é a animación é toda tradicional, vale? Está feito en digital, pero todo está animado frame a frame. Todos os movimentos dos personaxes están, pois esta é a de saltar, por exemplo, sabedes todos os frames que teñen, foron feitos primeiro unha línea en RAW, en plan garabatiño, despois pasámosla limpo, despois demos a color, e despois a iluminación, que tamén tivemos que animar, porque cando se xira a iluminación ten que ser persistente dende un punto de vista en concreto, que é dende dereita á esquerda e de arriba a baixo. Entón, cando se xira, hai que animala por detrás para que cuadre ben. Entón, todo iso pois foi feito a man, frame a frame. Outra cousa interesante que fixemos, que tivo bastante boa aceptación nas redes, foi preguntar dentro. Primeiro fixemos o que son os thumbnails deste personaxe, que, como os comentou o meu compañeiro, son os fatuos, estes espectros que estaban polo bosque. Entón fixemos os thumbnails e preguntamos en Twitter cal lle gustaba máis a xente para facer que participasen, e demais tivo moita repercusión, moita xente participou, e ao final se decidiron polo 15, que é este de aquí. E, bueno, ao pasalo ao corp, pois se fixo a animación tamén frame a frame. Aquí podedes ver todos os frames de baixada e de subida, porque é un personaxe que está movéndose todo o tempo por unhas enredadeiras de arriba a baixo para que Rai teña que facer o timing para poder pasar a tempo, non? E, bueno, despois, pois, elementos interactivos e interfaces diegéticas que lle fixemos, pois, engadirlle tipo grabados ou elementos así para que o xogador saiba que ten que facer ou que isto se move, por exemplo. Utilizamos o musgo para facer que o xogador saiba por onde se transita. Todas as zonas que teñen musgo son zonas transitables. Por exemplo, nesta columna que vemos que ten que tumbala, pois, cando está de pexa vemos que ten eso verde polo lado, sabemos que temos que tumbala e logo camiñar por enriba. E, bueno, un dos retos máis grandes que tivemos a nivel de arte foi a modularidade dos entornos, porque tratábanse de entornos xigantes que obviamente non podíamos utilizar sprites tan grandes, entón o máis grande que podíamos meter era de 8K. Entón, claro, se a pantalla, imaginadevos que Full HD sería unha cousiña así, pois obviamente todo isto non cabería en 8K. Ao facelo, pois fixémolo por pezas, despois se ensamblaron, e as ramas, por exemplo, pois tiñan o seu código pois igual, non? As de musgo son as que funcionan ben, outras que estaban un pouco máis verdiñas son as que son elásticas, por exemplo, e tiñan algún tipo de trampa, e as que non tiñan nada eran meramente decorativas para facer que o xogador non pasase por onde non queríamos. Bueno, a hora de montalo, pois sí que houbo certos problemas co tema da iluminación, porque é moi difícil iluminar algo tan grande e que cuadre cos elementos pequenos que hai que iluminar coa mesma luz. Entón, bueno, con iso démonos un poquinho de golpes na cabeza coa parede, pero ao final, bueno, creo que saiu algo interesante. E nada, pois isto un pouco todo. Se queredes respondemos algunha preguntiña ou tal, esta sería a presentación de Rai. Non sei se fomos un pouco... Ahora... Antes dixéstedes que os enemigos non atacaban. Sí, entón, cal é a complexidade do xogo? A cosa é que Rai, que non expliquei antes, con un toque de enemigo morre. O sea, xa non ten barra de vida nem nada.
Entón, o que pasa é que, bueno, non sei, vou ir pola cámara. Entón, estes fatos son espectros da natureza, e Rai tamén é unha criatura da natureza, entón, para respetalos, non os mata. Eso sí, se Rai os toca, morre. E digamos que non hai barra de vida. Eso sí, noutros mundos, xa, por exemplo, en Ferrópolis, que é máis industrial, pois xa va ver máquinas e demais, aí sí que Rai xa, pois, pode atacalos e demais. Pero bueno, ademais o entorno tamén, que hai espinas que, por exemplo, non podes tocar porque morres tamén. O sea, xa hai varios obstáculos, eso, como as espiñas. Logo tamén, eso, hai rocas na caverna que van a aplastarte. Bueno, hai diferentes elementos dentro do bosque que poden obstaculizar o teu camiño e matarte. Ou seja, aparte do que son as plataformas como reto, estaría tamén o perigo do entorno, pero tamén os puzzles para poder continuar avanzando, porque hai que resolver determinados puzzles de ir, volver, activar mecanismos e demais. Exactamente. Sí, unha preguntiña máis por aquí. Vamos allá. Hola, a min gustaríame saber un pouco máis sobre as tecnoloxías que utilizades para desenvolver o videoxogo, e se isto está comercializándose tamén, en que plataformas, de que maneira pretendedes comercializar o videoxogo. Vale, pois... Grazas. Pois o xogo o fixemos no motor de Unreal Engine 4. Bueno, logo tamén utilizamos, en canto a deseño, pois utilizamos varias aplicacións como estilo Photoshop para facer os nosos deseños. E logo, bueno, Liz tamén utilizastes... Sí, tamén traballei con Photoshop principalmente, e After Effects para o tema das cinemáticas, casi todas. Sí, pero o motor principal que utilizamos foi Unreal Engine. Tanto os sprites como todo o que se volcou programación foi nese motor. Logo, pois as plataformas a que hai destinado é a Itch.io, que xa está subido a demo, xa que podedes probar. E nada, o sea, realmente foi enfocado para ser TFM e realmente non vamos a avanzar máis porque, claro, cada un de nós está en diferentes proxectos. Por exemplo, Liz agora está con un proxecto que se vai presentar agora, pero a verdade é que foi unha gran experiencia traballar nel. Ese xa é o noso primeiro traballo para algúns e, joder, pois que vale a pena velo, ademais. Alguna preguntiña máis? Unha por ali. Eu teño unha última, despois para pechar o bloque de preguntas. Bueno, eu quería preguntarvos por o tema da música, pero non comentastedes nada, era para saber se tiñades eso, unha banda sonora original ou algo. Coa música, pois, estivemos en contacto con dos compositores que durante estes 2 anos pois estiven traballando nas pezas da demo. O máis curioso disto é que traballaron con instrumentos pois moito de vento para inspirarse pois eso, no vento, na choiva. A verdade é que a traballaron moi ben e estamos bastante contentos co traballo. Bueno, son 2 chicos de Santiago, un deles traballa na Rock School, me parece que era, son uns profesionais. A verdade é que, e aparte, un deles quería traballar dentro dos videoxogos, dicir, como é compoñer, porque nunca había feito. Entón, bueno, para eles tamén foi unha experiencia guache. Claro, o bo que ten este tipo de proxectos justamente iso, que podes experimentar, son para facer portfolio e xente que se une colaborativa, porque eles non estaban, por exemplo, no máster, viñeron de fora porque lles interesaba ampliar o portfolio e estivo guai por iso. Sí, a verdade é que foi guai tamén pasarlle, pois, en canto a deseño, lle pasamos documentos de como queríamos que fose a música dese escenario, que a intensidade fose máis forte nesta parte, nesta fose máis relaxante, en relación coas mecánicas e a xogabilidade en sí. Alguna por aí? Sempre antes as do público, claro. Bueno, meu non é pregunta, porque eu formo parte do equipo, son a encargada de marketing, son Laura. Eu quero aproveitar e exercer da miña profesión e preguntarse se pode poñer o teaser ou o tráiler, que sempre é máis chamativo. Sí, sempre vende máis, Eu pregunto, non sei se se pode. Ou, bueno, na mesma... Sí, na mesma página que abriches. Vale. Buscalo. Sí, dá tempo, Non, pero perfecto. bueno, sei. Onde está o teaser? Eu vou aproveitar aproveito a pregunta.
mentre eu busco, eu fago unha pregunta que igual me pode contestar Lizartone, de realmente cando levas tanto tempo traballando nun proxecto así, e tes ese punto de que solamente se pode xogar nunha plataforma como é a vosa, en que momento, se quixeras sacalo a unha plataforma como Steam ou unha plataforma deste tipo, sería posible ou non? Ou a nivel de programación, vamos. O problema foi que foi un traballo feito, pois eso, no entorno do máster, éramos moita xente. Entón, ao final, se non hai xa de un principio esa inquietude por facer un estudio e continuar co proxecto, remátase coa demo e despois volver a localizarse e demais para continuar no traballo é moi complicado. Entón, claro, por exemplo, velo para subir a Steam é un custo porque ao final tes que formar empresa, tes que pagar 80 pavos, creo que son, para subir o xogo. Cando é para facer portfolio e demais, as plataformas como itch, por exemplo, son moi asequibles porque é gratis e chegas a bastante xente. Ao final, como se trata de facer portfolio, pois está, digamos, a misión cumplida. Pero hai solamente unha limitación económica, non hai unha limitación como en Netflix que ten uns parámetros para un xogo. Se Steam, hoxe por hoxe, permitiría subir un xogo calquera? Non, creo que tens que ter estudio. Bueno, temas fiscais e demais. Entón, claro, nese caso, como non formas empresas e non a formas, non podes, por exemplo, non sei se na Android da Play Store se pode ou non tampouco, non estou seguro, porque, bueno, é todo tema fiscal, ao final... Non é unha cuestión técnica de programación, é puramente... Non, por programación, de feito, ti ao exportar para itch, a exportación para Steam é a mesma, por exemplo, porque para PC funciona igual, entón, o único sería se fose para WebGL, pero coido que non se exportou para WebGL, así que nin siquiera. Bueno, pois vamos a ver ese trailer e pasamos á segunda. Bueno, pois pechamos esta, logo de todos os xeitos abriremos unha charliña aberta, entón se algunha pregunta queda no tintero ou temos polo chat, pois temos tempo. Pois moitas gracias, Pedro. Igualmente, vos. E non é porque xa estea no escenario, pero xa nos quedamos co seguinte convidado, que neste caso sería Lizartone, cos seus proxectos, non? Que entendo que tamén hai que estar nun dos propios e nos do resto, verdade? Claro que sí. Hai que estar en todas partes sempre. Bueno, pois quedamos coa segunda deste Galicia Gamer. Moitas grazas. Bueno, como xa comentou, son Lizartone, veño de Digital Monster Collective, que é o meu estudio. Bueno, un pouquiño... Isto é do que pretendo falar, non? Pois presentar un pouquiño o estudio. Este xogo en concreto, que é The Deepest, Greatest and Craziest Love Story Ever, é moi longo, xa o sei, pero con que vos acordedes de que ten un nome longo xa vos acordades do xogo, e iso creo que é importante. Entón, bueno, falaré un pouquiño así do calendario que temos pensado para lanzamento e demais, e de produción.
un pequeno gameplay, se podemos con YouTube despois. Vamos comentar un poquinho tamén o paso que tivemos por os PlayStation Talents, que coido que pode ser instructivo se alguén de aquí quere dedicarse a desarrollar videoxogos e pensa pasar por aí, porque levámonos unha experiencia interesante, cuanto menos. Bueno, Digital Monster Collective nace como Kraken Academia en 2017, como escola de animación e produtora de curtametraxes. Bueno, co tempo pois nos decatamos de que ser unha escola de stop motion era pagar por traballar. Sin embargo, como produtora sí que estábamos obtendo bastante recoñecemento en festivais e demais, entón simplemente pois decidimos ampliar catálogo, metinme eu personalmente no máster de videoxogos para comezar tamén a desenvolver videoxogos neste senso. Bueno, a parte diso, pois fomos facendo traballo para terceiros, non? Entón fixemos un rebranding, cambiamos de Kraken a Digital Monster Collective e comezamos pois a facer isto, seguir facendo animación, videoxogos e despois arte, UI UX para terceiros, tanto para cine, videoxogos e aplicacións. Estes son, bueno, pois os clientes cos que estivemos traballando dende hai 2 anos a esta parte, non? Pois traballamos para empresas como Filmax facendo concept art para cine, ou Link Biotech, que fixemos hai pouco, bueno, o ano pasado, a interfaz e a usabilidade para unha aplicación de seguimento para pacientes con infarto cerebral, que agora mesmo estáse utilizando no Hospital Universitario de Ourense, co cal, bueno, pois máis contentos non podíamos estar. E, bueno, dende hai 2 anos que lanzamos o primeiro xogo que fixemos para unha jam, que é Say Hello, pois fomos avanzando, xa fixemos un total de 7 xa lanzados, 2 que están en proceso, que serían o DAL e o xogo do que vamos falar agora, non? Destes xogos, bueno, o de Catch My Balls do mes pasado o fixemos para a jam que organizou Spain Games Dev. Levamos o segundo premio de arte, entón pois tamén quedamos bastante contentos con ese resultado. A cabeza do estudio pois estamos eu, a miña parella, Anais Sotelo, que é médico, pero ademais artista, realizadora stop motion e todo o que se lle poña por delante, unha todoterreno. Carla Bolaños, que xunteime con ela cando me metín no máster, precisamente foi con ela e con Fabián Farías cando comezamos, eles son os creadores de Odal. Entón, pois, comezamos a facer videoxogos xuntos e de aí foi cando comezamos a diversificación precisamente nese ámbito do estudio. E, bueno, ela é lead game designer no estudio, pero, bueno, agora mesmo está traballando xa para unha outra empresa tamén, como game designer, ou seja que, bueno, todo un éxito. E, bueno, vamos falar, pois, deste xogo, The Deepest, Greatest and Craziest Love Story Ever, ou, como lle chamamos cariñosamente, o xogo do calcetín. E, bueno, pois eso, é un videoxogo en 2D de plataformas, scroll lateral, offline e single player. E o tema principal pois é o amor, o surrealismo e o humor bizarro, este gamberro que podemos ver, que por eso leva o PEGI 16 provisional, porque, bueno, ten un pouco de lenguaxe soez e algo de violencia non explícita, non? Porque son debuxos, pero, bueno, o que podemos atopar, por exemplo, en Padre de Familia, este tipo de cousas. O que sucede na historia é que Xun, un calcetín que vive felizmente na súa casa, pois de repente o meten na lavadora coa súa parella e pois despois dunha tormenta esperta no medio dunha praia que está chea de cadáveres de calcetín e de guantes que están feitos harapos e non sabe que pasa, non? Entón o que ten que facer el é regresar coa súa parella. Basicamente perdeuse no abismo dos obxetos perdidos. Todos estes obxetos que se perden, pois o calcetín que se perde no oco da lavadora, as chaves que perdemos polo oco do sofá, van todos parar ao abismo dos obxetos perdidos, que é este universo. Bueno, as mecánicas principais serían avanzar, que o punto un pouco original que ten neste sentido, sendo un xogo de plataformas, é a forma de avanzar que temos, porque somos un calcetín, é un pouco como unha carreira de sacos, non? Vamos dando saltiños, entón ese é o pequeno hándicap que nos atopamos como personaxe, é que non ten manos, entón a forma de defenderse que ten é dar patadas. Bueno, o obxectivo do xogo, aparte do evidente que o plataformeo pois é regresar coa súa parella, non?
e logo descubrir información narrativa que vai ir atopando mediante pequenas notas que van a ir completando un pouco o contido a nivel narrativo do xogo. E un pouco por falar así por enriba dos unique selling points que ten o xogo, que o que fai máis chamativo, o principal coido que pois o evidente, que está todo creado en acuarelas, as animacións son todas feitas en acuarela, en papel tradicional de toda a vida, todo o xogo está feito desta forma, se fai en acuarela, se escanea, se recorta despois en digital cada sprite, se mete no xogo tal cual. Despois, aparte, o humor que ten a nivel narrativo, que é un humor un pouco tirando eso a gamberro, un personaxe un pouco mal falado e tal, e o prota, que é un calcetín, que ademais, no tema da locución, vamos facer que teña a voz do típico heroi que nos atopamos nas películas, e que vai volver coa súa parella, que ten unha voz masculina tamén, facendo un pouco este personaxe, non podemos dicir homosexual, porque realmente non son persoas, pero bueno, sí, ese é un pouco o contido, de que son unha parella e o único que importa e ten que pelexar contra todo o que se poña por diante para regresar con esa parella suya. Bueno, o tema despois interesante é a resposta ás grandes preguntas, de onde van parar as chaves que perdemos, onde diantres está o mando a distancia, onde se nos perdeu ese calcetín que se nos foi perder, e todo isto, pois, vámoslo ver reflectido neste universo dos obxectos perdidos. Bueno, perdade que vai un pouquiño lenta a presentación. E, bueno, a nivel de inspiración, pois o xogo inspírase sobre todo en xogos como Cuphead, My Friend Pedro, que non sei se o coñecedes, pero é un pouco, pois, o Deathpool, pero a nivel xogo de plataformas e mata-mata. Neste caso non é tal, pero sí que o tema de humor bizarro, pois igual o Untitled Goose Game ou Goat Simulator ou, como se chamaba este, I Am Breath, que eres unha rebanada de pan, pois ese tipo de xogos así un pouco absurdos é o que vamos a topar aquí a nivel de contido. Bueno, os personaxes, o principal é o calcetín, o protagonista, que, bueno, aparte de saltar e patear, como comentábamos, tamén pode arrastrarse para esquivar determinados obstáculos e demais. Despois, bueno, temos, digamos, os mobs, o que son os inimigos básicos, que, bueno, eso cambioume a tipografía ao pasalo por OpenOffice, hai calcetíns que son inimigos que se volveron tolos ao perder a súa parella e quedarse perdidos neste abismo dos obxectos perdidos, hai guantes, e dentro de todo este universo, digamos que ao haber diferentes entornos, en cada entorno hai unha serie de colectivos que se están pelexando entre sí polo dominio dese entorno, entón, pois hai tamén o exército de Gulimbursti, que son porcos ucha que lanzan moedas, o exército das bonecas da Raíña Diva, e, bueno, personaxes así un pouco de corte retro, digamos, pois pensando no público millennial, que ao final o que temos en mente con este xogo, e que vai recoñecer seguramente xoguetes de tipo Playmobil ou as Barbies míticas todas despeluxadas que lle roubaba o irmán e demais, non? Bueno, os bosses, que serían os bosses principais, e logo hai un boss secundario por cada nivel, son 6 niveles en total. Úrsul sería este oso que vemos aquí, que é o único que quere, bota de menos a súa antigua dueña, entón o que fai é secuestrar calcetíns para telos aí amarrados nas paredes do seu castillo e ter moitos amigos desa forma, entón quere abrazarte e esnaquizarte polo camiño. Logo, os gallumbos do ex de Lila, que se deixou na súa casa, estes vos, por exemplo, se vai a desbloquear se conseguimos todas as notas de coleccionables de Lila, polo camiño. Entón, é un gallumbo moi fardón que leva recheo e nos vai atacar con ese recheo que leva. Logo, Fanco, que é, pois eso, como o típico boneco cabezón, así, que ten mal humor porque ten pequeno tamaño e iso fai que necesite reafirmar a súa autoestima mediante agresividade. Un porco ucha que só quere atesorar, pero non sabe para que vale o diñeiro, pero, bueno, el quere. Logo, unha IA que é un software malicioso que
se meteu no móvil de Lila, que se perdeu polo sofá, entón pois acaba aquí e convierte todo o escenario en trampas. E a raíña diva, que parece pois eso, unha boneca tipo Barbie ou así, toda despeluxada, pero que é a diva e a raíña deste universo. E despois vamos a ter tamén esta pata que vemos aí, a do boss final, pero o sea, a raíña diva é, digamos, o boss case final, e despois temos o boss final, que é como unha especie de deidade que teñen neste universo. Que, bueno, como isto vai quedar grabado, non vou facer spoiler de que é iso, pero... E logo, nada, estes serían os niveis, que sería o limbo dos desparellados, que é esta praia que chega ao principio e que están os calcetíns e os guantes zurrándose, a Bahía dos Centavos, logo temos o Val das Gomas do Pelo, o Cemiterio das Chaves de Casa. Este escenario en concreto, o Cemiterio das Chaves de Casa, creemos que ten un punto interesante, que é que non hai boss, o reto, digamos, aquí sería o entorno. As chaves de casa se han perdido, as portas que hai por aí non teñen dono, digamos, porque non teñen chave, entón volveronse tolas e cada porta levate a un sitio diferente. Entón tens que resolver este labirinto de portas para poder seguir avanzando. Logo, a chaira dos mandos é onde está a IA, entón é todo tecnoloxía e trampas que vai controlando esta IA, que é o boss final, e o Pozo da Dignidade pois é onde está o castillo da raíña diva e máis o boss final do gato este, da pata do gato. En xeral, cada nivel ten pois eso, un tema e unha serie de mecánicas específicas que fan que sexa un xogo que vai variando moito, mantendo, eso sí, pois todo o tema de plataformeo que o caracteriza de base e a narrativa. E, bueno, o calendario un pouco previsto do xogo, pois estamos xa coa demo terminando de pulila para tela terminada agora en decembro. O resto do xogo queremos telo listo para lanzalo na campaña de Nadal do ano que ven, 2022-2023. E a nivel de comunicación, pois temos pensado xa lanzar a primeiros de ano as redes sociais, que, bueno, que anunciaremos a través das nosas propias redes do estudio, pero faremos redes específicas para o xogo. Vale, agora vou vos poñer aquí un pequeno anaquiño do gameplay porque, bueno, isto é en exclusiva agora mesmo. Bueno, voulle quitar o son, eso sí, porque tampouco é... E mentres vos vou contando do tema dos PlayStation Talents, porque, bueno, esta é unha versión da demo posterior ao que mandamos aos PlayStation Talents. Pasou o seguinte, nós queremos participar obviamente nos Talents, tiñamos un xogo comezado e buscamos as bases a ver como había que facer, non? Entón, bueno, as bases non eran nada claras porque non especifica o proceso, entón nos atopamos con que, bueno, mandamos o proxecto con pitch, con a serie de, pois, o documento de diseño e demais, e gustoulles. Entón, nos seleccionaron como semifinalistas, entón, pois xa nos avisaron e dixéronnos en 5 días tedes que mandar a demo. Claro, o que nos pasou foi, antes de que nos avisaran, cando nos presentamos, preguntámosles, oye, cando, o sea, xa non, a pregunta foi, cando hai que entregar a demo, pensándonos que se presentaba na gala final en decembro, puña unha beta. Entón preguntámoslle, é unha beta ou unha demo? E dixo, non, é unha demo só. Vale. Entón nos estábamos tranquilamente traballando no blocking do resto de niveis e non centrándonos nun concreto para ter unha demo. Entón, nos topamos con que tiñamos 5 días para facer unha demo. Entón, bueno, podedes imaginar o churro que fixemos. Foi cheo de bugs, aquí xa están casi todos corrixidos, non? Pero nese momento que mandamos, pois as interfaces eran horribles, todo cheo de bugs, tiven que animar o boss final, todo, nesos mesmos 5 días, facer e programar as interfaces. Bueno, todo iso en 5 días non foi nin para un xogo de jam, rematou sendo unha chafullada e nada, non pasamos á seguinte fase. Entón, un pouco como eso, a conclusión do que nos pasou aquí foi: se vades participar nos PlayStation Talents, tedes xa unha demo antes, porque senón o calendario e demais vai variando. Por exemplo, iban a anunciar os finalistas en outubro, ao final anunciáronnos en novembro, entón, claro, o marxe que nos deixaron foi ese de 5 días. Entón, como non están claras as bases, se tedes un proxecto, levades xa a demo feita e
ide avanzando máis conforme vai sendo, pero canto máis avanzado teñades, mellor, porque senón vos vai pasar que senón non é un proceso moi transparente neste sentido, non está reflectido nun sitio cales son os pasos a seguir e a temporalidade, porque ademais é variable, entón vades vos a topar con que teredes que facer algo un pouco a correr. Entón, bueno, como consello, primeiro, os xogos de plataformas que a veces pensamos que son, o típico xogo, pois podedes ver que sí que se ten algún elemento diferenciador, podenlles gustar, poden aceptalos, pero logo, obviamente, pois ten que ter unha calidade, entón, se vades co xogo un pouco a medias, mellor que esperedes o ano que ven, que lle deades unhas voltas e logo xa, pois, pensar con iso, non? E logo, o que vamos facer agora, porque además dos PlayStation Talents en sí, teñen uns Games Camps, entonces o que temos pensado é mandar o proxecto a aceleradora, entón, en decembro, 31 de decembro rematan, non sei se tedes algún proxecto neste xa piden que teñas a demo, entón, pois, coido que hai máis posibilidades, entón, vamos volver a mandar aí, a ver. E, vou avanzar un pouquiño para que vexades o boss final, a escena xeral do boss final. Aquí. Entramos nun castillo, este é o castillo do boss. O tema das narrativas vai ir enlocutado, non? Entón, de feito, temos confirmada unha actriz, unha presentadora, unha reina diva que vai ser quen doble un dos bosses, coido que vai ser un factor clave a nivel de marketing e de calidade do xogo. Entón, agora, claro, para a demo non pudemos facer iso, entón o temos como con cuadro de cómic, pero probablemente deixemos algo similar para o tema dos subtítulos. E, este sería o boss. Pois este boss, todas as animacións e demais tiven que facer no mesmo fin de semana e claro, vese moi sinxelo, pero están animadas en papel, coloreado e tal, para que parpadee o mínimo posible, sendo acuarela pois é moi difícil. Pois o resultado foi este. Nada, se queredes, se tedes algunha pregunta, pola miña parte, isto sería un pouco a presentación toda. Non sei. Gracias. De todos os obxetos perdidos, por que un calcetín? A verdade é que, veu por dous puntos. O primeiro, que fixemos unha curtametraxe antes disto, en plena pandemia e tal, estábamos confinados, entón nos deu por facer unha curtametraxe destas que se che ocorren nunha tarde por facer o parvo e tal, e era un calcetín falando pois de que se sentía solo, entón nos metimos un pouco no papel do calcetín, non? O tema das parellas e de sentirse separado da parella, non sentirse completo e tal, e, pois, se nos ocorreu que podíamos explorar isto mismo nun xogo que, ademais, pois, iba a traer consigo a mecánica de que vamos dando saltiños, non? Entón, ese elemento diferenciador nos pareceu bastante interesante. Foi un pouco por isto. Este xogo, quantos erades, os tres, do estudio? Este xogo naceu, primeiro, nunha idea para diseño narrativo do máster, que fixemos Carla e máis eu, para diseño de entornos. Que era un pouco, pois, traballar con estes entornos, e a idea que tiña esa da curta, pois, trasladeilla, gustoulle e demoslle voltas sobre isto, non? Claro, a partir de aí, como que o proceso de desarrollo, pois fixen eu unha primeira demo, entón, claro, eu non son programador, esa primeira demo, sin embargo, serviunos para facer un pequeno teaser que o ano pasado seleccionáronos no Weird Market, que estivemos facendo un pitch e tal. Nesa selección estivemos supercontentos e por eso seguimos avanzando tamén, porque estábamos ao lado de Tequila con Guild e un montón de xogos, Summer in Mara e demais. Creo que eran 15 ou 20 xogos como moito seleccionados para pitch. Entón, dixemos, pa diante con isto. Entón, aí sí que Fabián se uniu, estivo programando en Unreal, pero Unreal estaba dando bastantes problemas, a demo tiña moitos bugs, entón volvín a programar eu en Unity. Carla estivo facendo o diseño e despois nos mandaron de Tokyo School algúns alumnos que querían facer prácticas con nós,
lles dixemos, claro, eu non son programador, viña xente de programación, bueno, pois estiveron facendo algunha cousiña, pois arreglando bugs e demais, e agora mesmo temos tamén pois un chaval que está de prácticas, que está axudándonos co tema de o player controller, sobre todo, que ten moitos problemas, porque o non ser plano, o chan, o tema da detección de colisións é moi problemático, non? Entón, bueno, ao final, pois habremos traballado no xogo 5 ou 6 persoas, contando o técnico de sonido, que é meu irmán, que non fixo nada todavía desto, está traballando agora no diseño, pero isto foi o sonido provisional que lle metín eu aí a correr e que o son que fixen para a Game Jam do Catch My Balls, e, bueno, pois así, por agora, así pouquiños, o sea, como non hai financiación, ao principio fixen contrato para o programador que comezou con Unreal e máis o de diseño, pero, bueno, xa quedamos en pasta e agora estou tirando eu co que queda. Algo por aí? Xa comentaches que o xogo vai, en principio, salirse todo moi ben para as festividades navideñas de 2022-2023, pero eu quería saber para que plataformas está pensado e se incluso ides ir tamén para móvil. E se vai costar, canto vai costar. Eu xa vou a todo. Claro, aí temos varios escenarios que están contemplados. O primeiro, se seguimos adiante con PlayStation e nos collen no Camps, pois vamos ter que lanzalo con PlayStation primeiro e despois 3 meses despois en PC e 6 meses despois no resto de consolas. A idea deste xogo, o target principal é Switch. En plan, bueno, se nos collen en PlayStation nos cunden moitísimo pola publicidade porque, bueno, é unha plataforma máis, pero realmente sabemos que o target que vai a disfrutar máis deste xogo está en Switch e logo en PC principalmente. E logo o tema do prezo nos tiñamos pensado pois o típico prezo de indie de 19,90, pero temos que seguir explorando, digamos, porque vamos a depender moito tamén de se conseguimos un publisher e demais, e seguir un pouco a experiencia que poidan ter eles. Entonces, bueno, eso todavía está moi no aire. Eu teño unha preguntiña. No mundo este das plataformas e que a cantidade de aplicacións que hai agora que permiten, non, incluso a usuarios de nivel medio baixo poder facer xogos, que importancia, chama a atención moito a historia, non? De que vedes, que punto de importancia ten a historia en sí, ou entendo que é moi alto, pero que neste caso pois é que é unha cousa super rompedora, non? Nun momento no que está democratizada a creación dos videoxogos, que importancia lle damos a eso? Xusto é que é o factor clave no que os indies nos podemos diferenciar, porque ao final se ven calqueira empresa xa non... Bueno, hai indies todavía, pois Blasphemous non deixa de ser un indie, pero bueno, é un indie que está noutra liga, entón a nos queda pois diferenciarnos con arte ou con cousas un pouco máis que dependan de cada un, que non dependan do estándar, digamos. Entón, pois eso, o elemento diferenciador tanto do arte como da narrativa é o que, digamos que é o en sí do xogo. O plataformeo ao final é pois o que te vai manter entretido, pero o que te vai enganchar é o outro. E o último, agora levase moito o tema das betas e o tema dos períodos de proba incluso excesivamente longos. Hai un fenómeno tamén de cando sale un xogo en beta de que lo pete la beta para que gane usuarios, non? O caso que pasou fai pouquiño, bueno, hai moitos casos, non? Pero eso é un modelo, é algo estudiado ou simplemente o sacas e a ver que pasa e atopaste co éxito ese de éxito na beta? Xeralmente é algo estudiado, xeralmente de feito cando se fai, por exemplo, un Kickstarter, non se fai pensando en, bueno, vou conseguir diñeiro porque me fai falta. De feito, se realmente che fai falta ese diñeiro é que non tes a capacidade económica para facer o xogo e vas perder máis diñeiro co Kickstarter que o que vas gañar, porque logo vas ter que lanzar, pois distribuir elementos e demais, te vas ter que gastar pasta e non vas a sacar unha repercusión. O que buscas con iso é a visibilidade de plataforma, porque Kickstarter, por exemplo, ten moitísima visibilidade, se te apoian aínda por riba vais ter moitísima máis, entón xa vas a asegurar unha serie de ventas que van a facer comunidade, e iso é o que se fai con estas betas e demais. Unha vez tes a comunidade, entón os publishers tamén se interesan máis, porque moitas veces din, bueno, este xogo está moi ben, pero ti quen eres? E logo lle levas os números, pois teño todos estes xogadores, din, vale, xa comezamos a falar, entón sí. Vale, algunha preguntiña? Bueno, pois moitas gracias. Gracias a vos. Enhoraboa.
Vale, e imos coa nosa terceira e última charla de hoxe, que neste caso pois temos a Car. Boas, Car, como estás? Moi ben. Bueno, este é para mí. Bueno, non fai falla o micro que escoitamos ben aquí todos, non? Entendo. A ver, vou abrir esta chirma. Deixemos aquí, bueno. Ui, empezou polo final. Spoiler, nada. Vale. Grande, como é? Grande, enorme. Bueno, esa é a miña presentación, está nun PDF, así que non se vai a ver tampouco dun xeito espectacular, pero é o que hai. Ia comezar cun par de tonterías, pero que non me permiten por tema de logística, así que vou a pasar xa un par de diapositivas, que era así esta primeira, con vídeo un pouco estúpido, e vou a comezar xa ca propia charla. Bueno, puño o título, eso, como iniciarse no sector dos videoxogos. Eu son Car e son artista audiovisual, e agora xa traballo nos videoxogos logo da miña formación todo, entonces veño a contar a miña propia experiencia. Entendo que é a miña experiencia personal, así que non ten por que ser transmutable a de vos, pero quizás podades aprender algo con isto. Comecei, eso, logo do bacharelato, de estar aí na típica formación oficial, do instituto, todas estas cousas, non tiña moi claro que estudiar, estaba así un pouco perdido, e vin a FP de videoxogos, e dixen, joder, videoxogos, que guai, a mí sempre me gustaron os videoxogos, e é un FP, que eu, na verdade, que non tiña talante de universitario, sinto moito por eso. E metinme aquí na Coruña, nesta maravillosa escola de imaxe e son. É moi boa escola, realmente, ten moi bons profesores, ten bons equipos, e, sobre todo, o bueno deste tipo de ambientes é que coñeces a xente que as mesmas inquietudes que a ti. Eu entrei isto no de videoxogos e animación, pero, ao fin e ao cabo, a escola era todos os FPs de audiovisuales, imaxe, son, produción e realización. Entón, tiñar moito para xogar con outros compas e facer todo tipo de proxectos. Isto é así un pouco por dentro, estive en 3 anos, porque, claro, como dixen, eu non tiña alma de universitario nin de estudiante, repetí o primeiro ano ao mudarme a outra ciudad e vivir a vida de universitario na FP, cousa que é completamente incompatible porque a asistencia é obligatoria, entonces repetí o primeiro ano. Inda así, ese primeiro ano sí que aprendín moito pola banda de animación, porque eu, como vos dixen, entrei polo tema de videoxogos, pero logo deste primeiro ano cambiei completamente de mentalidade e dixen, no, ahora quero facer dibuxos animados, que guai e tal, porque tamén gustaronme sempre moitos dibuxos animados, todas as series, este rollo Simpson, Hora de Aventuras, Historias Corrientes, todas estas movidas desde pequeno encantaronme. Claro, logo estar aquí, no primeiro ano, como teñen ali montado, non das casi nada de videoxogos, ou dar modelado 3D, e a min eso sí que non me gustaba moito, entonces decanteime polo lado de animación. E logo comecei o segundo ano xa, que era outra vez primeiro, claro, porque repetín cos meus compas. Aquí ves un pouco o que ambiente xeral dunha FP, que a xente sin moitas ganas de traballar, realmente. Éramos todos rapaces de 18, 19 anos, e ao fin e ao cabo, eso, que mudámonos fora, gustámonos a festa e todo isto. E claro, como ibas aprobando e todo, e non tiñas esa necesidade de necesito empezar a traballar e a gañarme o pan, entonces pois a xente estaba o que estaba, incluso a dormir na clase, todas estas cousas. Pero bueno, aproveitei moito este segundo ano no que repetín, porque tiña mitad das clases, entonces tiña moito tempo libre, pero iba sempre á escola para traballar en distintas cousas. E logo dei moitos pequenos proxectos, animacións de 20 segundos, tonterías para a escola e tal, podemos rematar até 3 pezas, polo menos, para que estiveran rematadas. A primeira é unha curta de stop motion, que é realmente unha chorradiña. Tottenhausen é unha historia así de humor bizarro e gore, vamos a deixalo aí. Logo, o que foi o meu proxecto até a día de hoxe seguramente máis traballado é Capitán Breomán, que é unha webserie que está na canle de YouTube da Telejaita. Esta serie foi na que estive traballando todo ese ano que repetín. Eu iba toda a mañá e traballaba nesto, mentre os meus compas daban clase e tal. Claro, a idea desto era participar na Carballo Interplay, que é un festival de webseries,
E ideamos facer 3 capítulos en 2 meses. E sorpresa, sorpresa, tardamos 1 ano e 2 meses en facelo. Levounos moito máis traballo do que creíamos. E logo, por último, temos esta curta, que isto sí que foi xa cun actor, que era o meu compa de piso, non era actor nin nada, era o meu compa de piso, que era para un concurso tamén de fai unha curta en 48 horas. Aprendimos tamén bastante con ese tipo de cousas. Entón, logo de ter feito estas cousas, fun as prácticas, bueno, realmente as prácticas estaba facendo a vez que a webserie Capitán Breomán, porque levoume todo o segundo curso da FP, e tivemos a suerte, un compañeiro e eu, de que fomos a TVG a facer as prácticas. Digo a suerte porque pillounos no ano do fin do mundo, e a xente do meu ciclo non tivo prácticas porque comezou en marzo o estado de alarma, e foron xa para casa. Eu fun de FP dual, entón comecei en xaneiro na TVG, estuve en 2 meses ali de prácticas, e obviamente continuei con todo o tema de animación. Entón, como podedes ver, logo de 3 anos de FP, máis as prácticas e todo, non tiña feito nada de videoxogos. E claro, chegou o momento de xa rematei esta FP, a verdade é que agora xa teño 20 e pouco, ao mellor sí que teño que empezar a traballar, meu irmão maior xa está traballando e todo, bueno. Entonces empezou a aventura de buscar traballo, e mentres buscaba traballo ou rematar a FP, pois tamén fun mirando de apuntarme en algún tipo de curso online por si non daba topado traballo, que foi o que aconteceu. Non atopei ningún traballo estable, atopei nese brao no que rematei o máster par de talleres en academias de stop motion, como non na DIL, porque non nos coñecíamos, pero se o chego a saber, mire, mandáballe o curso de stop motion. Entón apunteime nun curso non reglado. Claro, a FP é Educación Reglada, que vai ao Ministerio de Educación, aí todo oficial e te dan un título moi guai, pero que logo para buscar traballo que importa o portfolio. Así que a miña experiencia, o que quero destacar é que neste curso non reglado, que obviamente eu o poño no currículum, pero eso lee alguén que lee currículum, se di, joder, un curso non reglado, en principio pasa del, pero que eu en 8 meses neste curso aprendi máis que en 3 anos na FP. Foi por moitos motivos distintos, claro. O principal foi que na FP tivemos baixas de profesores, o ser educación pública vai polas listas da Xunta, e non é que fora moi difícil, é que era imposible que nas listas houbera xente formada en videoxogos esperando a sustituir un profe de videoxogos. Entón, claro, viña xente de informática, viña xente de realización, de cousas máis ou menos semellantes, pero que como non eran, é que a propia xente da clase sabía máis que os mestres. Entón, foi un pouco jodienda o tema de FP en tanto a videoxogos, porque, por exemplo, en tanto a animación sí que tiven a suerte contraria de que os profesores estiveron aí. Tivemos algunha baixa, pero aí sí que viu algún profesor sustituto guai. Entón metínme nesta movida que unha escola de Madrid, eu fixen online, o fixen o ano pasado, 8 meses, e era un rollo, xa vos digo, eu aprendi moito máis, porque isto, claro, centrábase exclusivamente en desenvolvemento de videoxogos en Unity. Sin embargo, no ciclo, que este é a outra cousa pola que penso que tampouco se aprende tanto nese ciclo, é como está estruturado. No calendario de contidos, no primeiro ano non se dá nada de videoxogos, o segundo ano de FP é máis curto, inda por riba pasou do estado de alarma e inda foi máis curto. Entón, claro, non dimos 3 meses de videoxogos, 2 clases de nada. Sin embargo, isto era todo desenvolvemento de videoxogos. Claro, no ciclo pretendían que modeles un personaje, modeles un escenario, logo integres en Unity. E claro, que o que pasa? Que ti o primeiro personaje que modela está cheo de fallos, non o dá rigueado, e logo queres meter a Unity e non funciona, e tens que animar e non sei que. Vamos, eu creo que está un pouco mal organizado. Sin embargo, isto era todo con recursos que nos facilitaba a propia escola, de toma este personaxe 3D, toma este 2D, dabanche opción de facer ti a túa arte se querías, pero non era obligatorio, porque é eso, ao fin e ao cabo, senón non che dá tempo a facer cousas. E logo, por outro lado, a nivel de proxectos, por exemplo, na escola, ao ser con todos os outros compañeiros dos outros ciclos, todos os proxectos eran de audiovisuales, porque cun de realización, un de imagen e un de produción non podes facer un videoxogo, pois a xente non che ten idea, claro.
Sin embargo, aquí, que era unha escola isto de novas tecnoloxías, chamas así, bueno, eran todo cursos deste estilo, de programación en Python, de desenvolvemento de videoxogos en Unity e tal. Entón, todos os proxectos eran videoxogos. Entón, claro, ao final do que máis aprende non é nin dunhas clases nin de outras, sino de facer videoxogos, increíble pero certo. Entonces, logo desta xa cheguei ao punto da actualidade, agora mesmo traballo e tamén estou en outro máster. Agora de novo voltei a educación regrada, oficial, pública de novo tamén, que xa vos digo, non é porque sexa pública, sino porque sexa regrada. É o problema que teño con que sexa regrada, porque teño outros compas que fixeron o meu FP na privada de Vigo e viñan igual que a min, nin puta idea de videoxogos, estábamos por aí, aprobábannos, así que... Entón, ahora estou nesto que se chama Curso de Especialización de Desenvolvemento de Videoxogos e Realidade Virtual. E entón, eu o que digo é, deberían deixarse de tantos burócratas de fliparse co marketing, porque non pode ser que lle chames curso de especialización a un curso de 600 horas no que outra vez queres dar modelado 3D, deseño de personaxes, un pouco de animación, desenvolvemento de videoxogos e realidade virtual tamén, que parece que, claro, que así chamar máis atención. Realidade virtual, isto é o futuro. Logo, realmente, o calendario de contidos hai 60 horas de realidade virtual. É imposible especializarte, como se comprenderá, vaya. Tampouco vou a explayarme moito co diste máster porque acudín 3 días a clase polo momento, porque, ao contrario da FP, non ten asistencia obligatoria. Eu ensinei os meus proxectos aos profesores e dixeronme que non se vai a dar contido máis avanzado que ese. Entonces, aí volto o mesmo. Como que curso de especialización de videoxogos e un tipo como a min que ten uns estudios relativamente pequenos en videoxogos e un ano de experiencia e xa non se vai dar tanta materia? Bueno, pois eu non lle chamaría nin curso de especialización, nin o de realidade virtual. Mellor post-FP de videoxogos pode ser, pero bueno, nada, que a ver como vai isto. Entón, agora temos aquí esta pizarra para interactuar un pouco ca xente, que senón imos a dormirnos, non? Non podo escribir, pero bueno, podo reter na mente as cousas, Unha pequena demostración para unha chorrada da mensaxe que quero dar. Toda esa cousa aquí como pon Ecuador da charla, brainstorm ou algo así. É para facer un pequeno brainstorming de que ideas tendes de videoxogos, porque claro, entendo que se acudides aquí é que vos interesa o tema dos videoxogos, ou mellor queredes traballar nesto ou algo así. Así que se queredes dar eso, só un par de ideas que vayan saindo por aí, pois a min gustaríame facer un videoxogo de plataformas dun calcetín que se perde na lavadora, por exemplo. Alguén ten algunha idea curta? Pode ser a personaxe, unha mecánica, algo. Se non sigo engadindo eu que sei un xogo dunha charla na que tes que manter o estatus de que eres un tío profesional e tes unha xente escoitándote, pois eso sería a nivel narrativo, non? Que sei, un personaxe cun bigote extraño e que está dando unha charla, bueno, a cousa é ao punto que quero chegar. Se ideas, hai moitas, ocurrense rapidamente, se te paras así un pouco a pensar. As primeiras sempre, evidentemente, van ser cousas máis recurrentes e todo, pero a cousa é que logo hai que traballalas, porque ti podes ter moitísimas ideas moi buenas, este vai ser o millor indie do ano ou que sexa, pero aquí os compas os saberán perfectamente que se non ocurras moito logo, eso non sae pa diante nin de coña, e o que lle pasou a moitos compañeiros cos que estudiei eu, que eso, somos xente xoven e tal, e todos con grandes ideas de vou facer o millor videoxogo do mundo, pero se non o traballas, pois sigues aí. Pois ahora meteronse na universidade e tal, a continuar cos estudios, que eu... Pero que queres que vos diga? Entonces, chegamos xa a parte dos videoxogos. Claro, eu rematei o máster e dixen, joder, ahora sí que teño que traballar. Non, xa teño FP, un máster, ahora por moito que pois xa sabía que me iba a meter no curso de especialización, inda así teño que porme a traballar, non? Entón comecei a traballar nestes primeiros xogos. O primeiro que tendes aí, bueno, estos son os carteles así un pouco para Instagram, por eso está en formato vertical. O primeiro dos xogos empecei xa no FP, pero claro, foi o proxecto de fin de ciclo, pero estar dende as nosas casas e como non tivemos profesores de videoxogos en 3 anos,
non nos fixeron entregar ningún prototipo nin nada, era só o documento de deseño, e a verdade que se me chegan a facer entregar algo non daba, así que hasta agradecindo. Entón comezou aí, e logo xa no máster, no que estudiei no pasado, sí que o presentei de proxecto de fin de máster e presentei unha demo cos 3 primeiros niveles. Xogo de plataformas e puzzle, está pensado para Android, pero tamén ten versión de PC. A mecánica así básica, para que vos fagades unha idea, é un videoxogo que xogas en 2D, plataformas 2D, e tes que ir dun punto a outro do escenario para poder rotar todo o escenario, porque é un cubo 3D. Entón vaste movendo de capa en capa, recollendo obxetos e tal. Xogo casual realmente, como casi todos os que fago, porque traballo só, e claro, non podes fliparte tampouco a facer aí un mundo aberto de nada. O seguinte que fun traballando é este mal de ollo, que, claro, aquí tive un pequeno problema e é que plantexei algo máis grande do que daba feito eu só no tempo que tiña, porque este comezou como unha das prácticas do máster, daban uns 2 meses para facer unha demo dun Metroidvania. A demo cheguei a rematar, pero entre que tiña bugs e, sobre todo, tiña unha falta de optimización moi grande, non o quixen publicar a demo que está, e seguín traballando logo de ter rematado a práctica, pero claro, tiña outras prácticas e todos, e dixen, vou no pausar, porque está se mindo dar mouse este xogo, e a cousa que fixen foi reducir o tamaño do proxecto e plantexarme un plataformas co mismo personaxe, os mesmos sprites, porque todo arte meu e todo, entón, claro, corra utilizar todo eso, xa só tiña que facer un videoxogo de plataformas que, ao fin e ao cabo, é das cousas cas que se suele empezar moitas veces porque é relativamente sinxelo. Así como detalle, é un plataformas normal e corriente de ir saltando de plataforma a plataforma a matar inimigos, o único que ten un par de movimentos así especiales, podes ir rodando e se rodas, pois logo saltas demais, e, bueno, un par de cousas. Realmente un xogo tamén é eso, moi pequeniño caso. El ten 9 niveles e este xa está publicado. Foi o primeiro xogo que cheguei a publicar. Está en castelán e en galego. Téndelo en Itch.io e tamén en Play Store, porque hai versión tanto de Android como de PC. Entón, aquí temos así unhas pequenas capturas, non trouxen ningún vídeo. Hai un tráiler do xogo, pero bueno, o tráiler realmente é un muñeco movéndose por aí, así que como apoio visual valíame o mismo as fotos. Pois xa vedes aí, non, eu que sei, aquí hai personaxes vermellos que son malos, enemigos, que malvados, hai que matalos. Tes un tempo e tes que superar o nivel no tempo determinado. Aí tuve outro problema grande que tuve con este xogo, que foi a nivel de testear, porque pode parecer unha chorrada, pero de testear é moi importante, porque claro, eu estaba programando o xogo e montando, e eu sou o mellor xogador do mundo do meu xogo. Ninguén me gaña, pero claro, eso faiche unha pequena trampa, realmente, que eu facía os niveles en 30 segundos, en 40... Claro, entón, dicía, para xustar os tempos, a min sobrame medio minuto, un minuto e tal, e dicía, isto é moito, pero logo a xente xogaba e non os daba pasado, porque eu sei os niveles de memoria, onde está todo, entón, claro, tiven aí un problema, e como xa tiña que pasar a outros xogos, non sei, pero botei 2 meses con este, e ao final é un xogo pequeno de plataformas, non iba a botar máis, pois invertín a mecánica, e en vez do tempo ir para atrás, vai para diante, empeza en cero, vai para diante, se pasas do tempo non gañas monedas, como quedou. E así como está actualmente o xogo, bueno, tamén ten algún bug, pero bueno, é así como quedou. Sí que hai un bug que llevou a corrixir cando acabe co proxecto actual, que na versión de Android, por algún motivo que a última actualización jodeuse o meu sistema de guardado, pero bueno, non pasa nada, non pasa nada. Son problemas que se solucionan. Iso tamén é unha cousa que quero destacar, que é moi típico de comezar proxectos e frustrarte porque tes bugs e tal e non sei que, logo non rematalos. E iso é contraproducente, inda que poida parecer estúpido sacar un videoxogo con bugs, é mellor sacalo e ter un pouco de portfolio, porque, por exemplo, a min xa vos digo, a min interesa a parte de audiovisuales, entonces, estos son todo arte miña e penso que ten máis ou menos unha certa calidad, entonces, que teña un par de bugs, pois, bueno, a min non me importa tanto, eu quero realmente dedicarme a, por exemplo, diseño de personajes, animación, entonces, prefiro publicalo e ter contido que ensinar que non publicalo. Entón, bueno, eso, o xogo está en Itch.io e en Play Store ten
100 descargas en cada cousa, obviamente non te faz famoso dun día para outro, nin millonario, nin moito menos. Puxen 90 e vendín 3 copias a 3 colegas e dá gracias. Iso é outra cousa que aprendín, que, bueno, que estes primeiros proxectos mellor non intentar tampouco ese tema de monetizalos, porque é moi bonito, que se anuncios e non sei que, pero logo é contraproducente tamén, de novo. Isto comentei no antes por riba, e agora quería falar de outros temas de proxectos fallidos, eso mesmo. Por exemplo, o anterior proxecto sí que tiña algún bug, pero cheguei a sacar, pero hai moitos outros que ao final, inda que teña esa mentalidade, inda que teña bugs vou non sacar, non os pode sacar porque tampouco é serio ás veces. A cousa é, fallase moito, é un mundo bastante jodido, sobre todo traballando só, porque non tes ese apoio de buscar unha axuda externa de outra persona que sabe tal, eu como moito, pois eu que sei, pregunto a algún compañeiro do ciclo e para eso montamos un pifostio. A cousa é que non hai que desistir, inda que non atopes traballo, como me pasou a min 2 braus seguidos, inda que estés facendo xogos e non parezan funcionar, non hai que desistir e hai que seguir traballando, digo, se queres adicarte a isto, claro, outra cousa pode ser como lle pasou a moitos compas meu, que empezaron o ciclo, empezaron o máster e a mitad de tal dixeron, a mí es que me gusta jugar, non me gusta hacer el juego. Entonces, claro, aí sí, hai que ser tamén consciente, non torturarte porque esta é a miña paixón e non sei que, eso tampouco ten xeito ningún. Entonces, ahora vimos que a segunda tanda de videoxogos que están aí máis ou menos publicados, os 2 primeiros están publicados. Temos aí 1000 metros homicidas, que é un videoxogo que fixen para unha Game Jam, para a Game Jam do famoso youtuber Alba Mallo, imagino que tamén o coñeceredes algún de vos, porque, pois eso. Entón fixen ese videoxogo para a Game Jam, o fixen eu solo, tamén, de novo, todos os que estades vendo os fixen eu só, excepto temas de música, que sí que vou a recursos de internet, porque non son músico. Toco a batería, teño colegas músicos, pero, bueno, outro mundo máis a maiores no que ten moito traballo, así que realmente busco en internet canciones en copy, as adapto eu para facer os meus bucles e todo. Bueno, de feito, este primeiro xogo, un pouco a gracia que ten é o contrapunto entre personaxes así antropomórficos, petaos, bizarros, que ten música clásica o xogo, ten así un pouco o contrapunto. É un xogo de multixogador local, que é unha cousa que a min gustame moito, sempre gustoume moito o tema de multixogador local. Todo este xogo, basicamente, de hasta 4 personas, cada un ten unha tecla, e vai de spamear o botón, un xogo destos de frustrarse estúpidamente, está divertido se xogas con 4 personas, porque estades aí a ver quen rebenta o teclado. Está publicado, pero está unha versión beta, porque, bueno, temas de mala organización, de traballar un só. Empecé a Jam cando quedaba unha semana, duraba 2 semanas, queríame centrar moito nos dibuxos, logo os deixei a mitad, e se o ides a ver o xogo, veredes que está sin animar directamente, está só un sprite de cada personaje e vaise movendo un pouco máis. Entón, bueno, está nunha versión beta e foi o último xogo que tiven que parar, porque logo saliume, que é o tema final que vou comentar, un cliente. O anterior xogo que, bueno, os puxen así desordenados por cuestión de estética, non por outra cousa. Queda un pouco mellor que se puxera o verticales na esquerda. Este xogo, Gira Gira, fixeno antes que 1000 metros homicidas. A idea que tiven foi intentar facer un xogo nunha semana para logo participar na Game Jam, porque era antes de que saíra o tema da Game Jam e non podías traballar, claro, no xogo da Jam, facer trampas, eso. Entón, plantexeime eso, un xogo casual, pequeniño, para facer nunha semana, que ao final retraseime un pouco, foron 2, entón pillei o principio da Game Jam e pilleime tempo de outro xogo, claro. Este está publicado, versión definitiva, non lle vou tocar nada máis, é unha chorrada de xogo, chamase Gira Gira e a mecánica é girar. E punto, non ten máis. Tamén ten multixogador local, podes xogar en PC, en web e en Android. A idea do multixogador local gustoume cando a tiven, logo unha vez feita xogueino con colegas e a verdade que un pouco mierda, pero bueno, estaba feito o xogo e de novo, pois aí quedou publicado. A versión dun xogador quizáis está algo mellor, ora imos ver unhas poucas capturas. E por último, o último xogo, o último proxecto no que estou traballando é Grand Prix Turbotalina, que este é dun cliente, pois
pois gracias a isto de ir publicando xogos en Twitter, en Itch.io e tal, e comentar as miñas cousas, ao final, pois, contactoume o grupo de música terbutalina, non sei se o coñecedes, un grupo daqui de Galicia moi guai, e personalmente, para min foi como un pouco unha fantasía, porque para min daqui de Galicia son che do mellor que hai, sobre todo polos conciertos, que teñen moita energía esa xente. Pois contactaronme moi amablemente, pedíndome que se podíamos facer unha reunión e tal, e na reunión pois propuxéronme facerlles un videoxogo para promocionar un single que van sacar neste decembro. A data que teño prevista é o 7 de decembro, quedanme 14 días, entón ahora quedanme un bo crunch, vou meter que autoexplotar a min mesmo para chegar á data, pero bueno, como non é un terceiro que me explota, supoño que non será ilegal nin nada deso, nin estará mal visto, non? Imagino. Bueno, é un Endless Runner, por comentar. É un xogo tamén pequeniño, de novo, Endless Runner. A maior diferencia mellor que pode ter, os típicos Endless Runner temos o de perspectiva desde atrás e vas cara adiante, que é moi típico dos móviles, tes 3 carriles e vas cambiando, ou temos os laterales, que solo é saltar realmente. Pois este é lateral, pero con 3 carriles. Tamén, de feito, son 5, porque ten as 2 cunetas e podes ir pa cuneta e perdes tamén. Bueno, tes obstáculos e non sei que historias destas. Bueno, estes son os 4 de Terbutalina, o baixista, o guitarrista, o cantante e o batería. Que, bueno, se vedes que as fotos ao lado, mellor é máis recoñecible. Pero tampouco son a xente tan famosa como para que digo, sí, el famoso ese, non? Eu que sei. Entón, ahora teño aquí, bueno, primeiro teño as de 1000 metros homicidas, que, bueno, son as poucas capturas, pois é un xogo eso, moi sinxelo. Tes a portada, vas directamente á selección de personajes, eliges se xogan 1, 2, 3 ou 4, e a xogar hasta a foto finish e xa está, non é un xogo moi complexo. Logo temos gira-gira, que xa vedes, aquí temos a versión dun xogador, que tes que disparar as aristas vermellas para pasar por elas, e a de 2 xogadores, que un gira os hexágonos e outro o avión. E por último, bueno, así xa para rematar, temos estas 2 cousas, que así tederme por cuadruplicado, que seguramente é moi cómodo isto. A profesionalización, claro. Actualmente son autónomo desde hai un par de semanas, non moito máis. Entón, o que fixen foi, pois, por como o meu propio sello, estudo, chámalle como queiras, Caramelo Videoxogos, ten a súa página de Itch.io, de YouTube, destas cousas. Próximamente vou estar empezando a sacar algúns vídeos comentando cousas dos propios xogos para poder crear un pouco de comunidade e tal, porque até agora sí que publiquei os xogos, pero foi un pouco de vounos tirar o pozo de internet a profundidade, e publicaba un tráiler e pouco máis, un tráiler tamén bastante amateur até agora, pero claro, ahora que xa diríamos que son profesional, pois hai que empezar a facer as cousas de xeito profesional. E nada, por último, acabas dando charlas aquí, diante desta xente tan boa. Realmente isto era un xeito de despedir distinto ao habitual. Se tendes algunha pregunta, é o momento, antes de que escape. Aí. Bueno, vou deixar este que é máis inquietante. Buenas. Non pensaches en formar un grupo ou un equipo de traballo? Vale, eso teño a miña experiencia de traballar en grupo, que por unha parte foi moi enriquecedora porque eran colegas e todo. No da webserie estou a falar agora, éramos 12 rapaces, e foi un puto cristo realmente. Eu realmente sí que quero traballar con máis xente, pero de momento xa o que teño feito é eso, pois fíxeme tamén as miñas datas e todo para rematar estes primeiros proxectos que teño, como vistedes, hai 3 ou 4 que están en pausa. Quero rematalos para que estén feitos, e logo sí que estou comezando, que xa estou facendo, é un pouco que se chama networking. Por exemplo, Digital Monster Collective, pois coñecímonos por Twitter e seguímonos e vamos vendo o que facemos e tal. Entón, ora guai, e unha vez xa teña estes xogos publicados, pois é que vou empezar a tentar eso, a facer cousas colaborativas para facer proxectos un pouco máis grandes, como pode ser os 2 que acaban de ensinar os compañeiros, que obviamente son cousas xa máis traballadas e feitas. Os meus xogos son que a filosofía que teño no estudio están pensados para sacar en máquina arcade. Esa é a idea que teño, que se poden xogar nunha máquina arcade multixogador local.
Bueno, pois imos colocar unhas silliñas aquí, vamos facer un pequeno coloquio para finalizar isto. Vámoslo, se me axudades un pouquiño, collendo unha silla cada un. Bueno, igualmente neste coloquio, pois, podedes intervir vos, e non tanto mellor como preguntas, senón que tamén nos gustaría se cadra pois opinión, é dicir, non solamente hai que preguntar ya a estes tres invitados que temos, senón que tamén podedes opinar. Eu vou abrir un pouco o coloquio cunha pequena reflexión que fai CAR, que eu creo que temos tres perfiles moi diferentes en tres estados, probablemente de desarrollo de videoxogos diferentes, ás veces non van por un lado ou polo outro, pero sobre todo, eu teño unha opinión en canto á formación, que creo que o mundo dos videoxogos vai demasiado rápido, non? Evoluciona dunha maneira tan grande, tan rápida, que é moi difícil que a formación, tanto reglada como non reglada, vaya acorde. Pero o mundo do videoxogo ten un punto moi autodidacta e moi pasional, non? A mí recórdame moito ao audiovisual, do que eu son parte, que ten que ter un sobreesforzo a nivel de autotraballo, máis aló da propia formación. Non sei se estades de acordo ou non, e acorde a vosas traxectorias, que opinades un pouco tamén desto? Porque ás veces a xente busca ser creador de videoxogos, pero efectivamente o mellor non hai unha formación como para ser creador de xogos en 2 días, non? Entón, que pensades un pouco tamén deso, dende a vosa perspectiva? Se fai falta máis, se fai falta ese punto de petalo cun xogo, aínda que sexa de primeiras? Queres comezar ti? Sí, eu comezo porque son así o máis, digamos, veterano desto. O sea, por exemplo, eu veño tamén de comunicación audiovisual, e, claro, me metí no máster porque gustaranme sempre os videoxogos, e, claro, dixen, quero facelos, seguramente é fácil, tal, non sei que, pero non, o sea, é totalmente o contrario, tes que estar aí todo o tempo para que saia un produto adiante, e de calidade, claro, aí está. Por exemplo, eu creo que o mellor que hai que facer é, como fixeron tamén os meus compañeros, facer, pois, xogos pequenos, con obxectivos limitados e alcanzables, non facer aí xogos enormísimos. El típico GTA que quieras... Claro, non hai que facer xa, métome, por exemplo, nun máster, nunha formación, e vou querer eso, o xogo, o The Witcher 4, non. O sea, xa que facer xogos pequenos, como nos fixemos, por exemplo, con Rai. Dixemos, vamos a crear, pois, un mundo só con, pois, isto, que chegue de punto A a punto B, listo. Tivemos que ter algunhas cousas, añadir outras, pero bueno, que fose xogable para todo o mundo e que non vesen, pois, fallos. Eu creo que é iso, que hai que anclarse na realidade. É bo tamén soñar, ter os seus soños, dicir, pois, quero facer un xogo chachi, pero primeiro hai que empezar pouco a pouco, e logo, eso, a medida que vas adquirindo coñecementos dos xogos e tamén da rama que queres facer, porque claro... É que iso é que me parece importante, porque pensamos en facer videoxogos, pero eu, por exemplo, non entrei por facer videoxogos, entrei porque quería traballar no sector do videoxogo como concept artist. E pedíanme 3D para videoxogos. Levaba tempo xa traballando en cine, pero nos videoxogos pedíanche outras características, tiñas que saber 3D, porque ao diseñar tes que pensar como se vai facer despois para que non teña fallos de diseño e tal. Eu non quería facer videoxogos como tal. Eu estaba moi contento coas miñas curtas, pero quería traballar en Blizzard e quería que me contratase Blizzard para facer concept art. Ao final acabamos facendo videoxogos, pero vamos, que sí que é certo que segundo o perfil, o mellor, traballar no sector tes unha formación moito máis específica aínda que se ti queres facer, porque se ti queres facer, vas facendo, vas aprendendo pouco a pouco, pero se queres algo moi específico e que te contrate un terceiro, tes que especializarte moitísimo, entón. Sí, agora as empresas, sobre todo, vexo que piden moitísima especialización. Xa sexa, pois, game designer ou artista, podes, ao mellor, coller, pois, de 2 campos, pero sobre todo tens que especializarte nun. Por exemplo, eu quero ser game designer, sobre todo en deseño de niveis e xogabilidade. E claro, hai moitas empresas que, por exemplo, ves que tes competencia en programación, en arte, en tal, e din, que vai, non? Entón, bueno, é bo saber un pouco de todo, non debuxar demais, pero, bueno, o ideal é que te especializas nun campo.
E, bueno, xa se eres un crack, non? Como No, este chaval que foi un xogo el tamén, todo o arte, claro, eu flipei, porque claro, vin que tamén fixes o arte, toda a programación, o diseño, claro, iso é un reto enormísimo. Home, pero é o que decidir vos, que realmente o seu especializarse se queredes traballar no sector. O meu finlo cabe un caso raro, non é moi típico isto do solo dev, porque é eso, é moito traballo e, por exemplo, como no meu caso, empecé facendo eu os xogos, pero ao principio, claro, logo non tes en conta que hai que facer marketing, hai que facer o networking e todo, é moito traballo. Eu tamén recomendo, o mellor é centrarse nunha vía como moito en dúas, porque senón logo, que é o que me pasou a min, por eso, no meu caso, eu non atopei traballo nunha empresa, que é o que me dicían, no, que aquí buscamos xente especializada en realidade virtual, aquí buscamos modeladores 3D, e eu iba co perfil generalista de, mira o meu portfolio, fago videoxogos eu solo, e dicíame, ai, bueno, Pero cando queres facelo ti e montar o teu estudio é o que fai falta. Claro, e logo está esa outra vía, que por unha parte tes a opción de eu quero traballar con esta empresa, traballar para terceiros ou o que sexa, ou a vía de quero levar a cabo os meus proxectos. Logo tamén está o que me preguntaban aquí, que inda que queiras facer os teus proxectos, o seu é traballar con máis xente e de novo aí especializaríaste pois nalgúna dos campos. Bueno, seres o que ti, digamos, a cabeza do estudio claro, está ben que sendo saibas director, de todo, aí tes que saber a base de todo. Se hai unha pata que cogea, ti sí. podes complementala igual, Claro. pero senón, claro. Sí, Constame que un tempo a esta parte estás intentando precisamente atacar a formación nos centros escolares de primaria a través de pequenos proxectos, pois como pode ser o ano pasado fixeron as formacións de talleres tecnolóxicos nas propias escolas, pero non credes que tamén pode estar un pouco en que se cadra a nivel orientación nos propios centros de primaria, sobre todo, e ainda non sabes o que tens que facer para ser un creador de videoxogos? É dicir, eu recordo moitas veces eu usei o RPG Maker cando tiña 13 anos, fixen o meu xogo de rol facendo un pouco multifunción, pero aínda despois, cando cheguei aos 18, eu teño 32 agora, aínda non sabía o que había que estudiar para ser diseñador de videoxogos. Aínda falta un pouquiño de saber que hai que facer para ser un un game designer, que hai que para ser un diseñador de personaxes, que hai que facer, que tipo de cousas tes que saber, porque eu ainda o que asusta, e creo que sigue asustando na creación dos videoxogos, é a propia programación, a propia parte informática. Bueno, o rigging. Sí. Claro, é dicir, ainda falta ese punto de asustar en torno á programación, que agora é moi fácil, entre comillas, pola cantidad de plataformas que hai para crear videoxogos que facilitan esa parte. Falo de Scratch, por exemplo, que é unha ferramenta absolutamente increíble para os nenos, por exemplo, para aprender programación. Pero claro, que estamos falando de que fai 5 anos non existía todo isto. Non, pero bueno, fai anos eu recordo cando eu estive en primaria que teña a mesma idea de que ti xa choveu. Había programación. Eu recordo facer un rollo, non sei se era Tortoise, non me acordo como era o programa, pero se facían cosiñas de programación. O que pasa é que non eran interesantes. Unha forma máis tosca igual, non? Claro, eu de cativo, pois ensinábanme, mira, se faz isto, esta tortuga vai dar unha volta, guai, pero a min que me aporta isto? Claro, eu coido que meter o tema dos videoxogos aí para os nenos dalle xa un aporte distinto porque vai interesar máis ao mellor poder facer os seus propios xogos, aínda que logo só sexa por picarlle no gusanillo, sabes? E xa agora creo que hai moita máis especialización tamén ao tema de que cousa ter que estudiar, que hai uns anos. As titulacións novas que van aparecendo pois tamén axudan, non? O máster, o mestrado este de Ferrol que hai ten varias vías, non? Eu fixena polo arte e aprendín 3D, aprendín algo de rigging, aínda que é máis dor de cabeza que outra cousa, bueno, cousas así, e se fose programador xa me especializaba dentro dese mesmo máster, non? Entón, coido que eso que comentabas de que, pois, igual había ese medo e que comezamos aí de pequenos pero estamos perdidos, coido que se vai resolvendo un pouco nese sentido. Pois bueno, fala ti. Eu penso algo así moi parecido que el di, que é eso, realmente de 5 anos pa aquí estánse creando moito tipo de formacións. O ciclo que estudiei eu 5 non ten, pero ten menos de 10 anos, por exemplo. O curso de especialización no que estou comezou este ano, o máster que estudiaste de vos tamén ten 4 ou 5 promocións, non ten moitas máis. E iso axuda moito a rapaces que queren ver, eu quero traballar en videoxogos e tal, por onde tirar, pero sí que penso que te apuntaches que creo que fallaría na etapa primaria e secundaria, porque vendo que algo tan creativo que pode dar opción a que os nenos traballen en conxunto e tal,
eu o que sempre tiven foi o que comentou il, pois como moito na asignatura de informática e morver isto así por separado e sin ver unha funcionalidade real que che pode parecer interesante. Entón, claro, logo chegamos a ter 18, 20 anos, que cando xa sí que hai estas formacións, e moita xente como que lle dá medo, porque como ten cero coñecemento hasta ese momento, din que non me vai dar para chegar a ser un profesional solo con 2, 3 ou 4 anos, e vanse a cousas serias, non? Como o caso do meu irmão maior, por exemplo, algo así semellante. El gustáballe tamén todo isto, pois meteuse en robótica industrial, que realmente a nivel de salida profesional deume na puta cara, porque el con traballo desde que se titulou llevo a buscarme a vida, así, complicando. Se fora Rigger tamén. Sí, no, aí tamén, claro, sí. Anotamos Rigger como profesión do futuro. Sí, sí. Sí, pero non teño vida, o sea, non teño vida social. Pero pa quen queira, porque, fuf. Ainda teño pesadelos. Sí, sí, normal. Pau, que non saibe, que é un Rigger? Bueno, o que se encarga en animación de facer o que é o esqueleto interior das personaxes para que despois o animador pode facelo. Entón, claro, en videoxogos tes que facer unha serie de funcionalidades que teñen que ser, pois eso, funcionais e logo atractivas. Entón, se, por exemplo, temos roupa e temos que riguear para que faga así, temos que meter aí joints a aburrir, temos que facer que funcionen de ser, por exemplo, o brazo. Se eu simplemente lle meto un joint aquí, outro aquí, claro, en stop motion con iso estaba resolto. Claro. Pero aquí non, porque aquí se faz isto, a xeometría se aplasta en 3D. Entón, tens que facer que sexa, pois, que teña polo medio máis joints para que sexa unha cousa tal, que poida torcerse sen que se aplaste, bueno, unha serie de As cousas. articulacións dos muñecos de toda a vida, non? Sí, sí, pero non, porque as articulacións de toda a vida non hai joints polo medio, sabes? Porque para poder axustar os pesos da malla, claro, todo. de funcionalidades Claro. que de normal, cando pensas en stop motion non tes que pensar, entón, claro, cando pasas ao 3D dis, isto é unha tortura. Sí, sí. Xa digamos personaxes aí super logrados, non? Sí, bueno, rin facial, sí. Isto faz, non? Que na cara xa tiñe un montón de joints para este párpado, buah, increíble. Claro, home, é que o mundo este do rigging tamén é eso. Por exemplo, no noso ciclo que víamos de todo, vimos rigging tamén. Dixemos, claro, vamos a ver rigging en 4 clases. Tal cual. Completamente imposible. Ensinaronnos por riba rigging de humanos bípedos e da gracias. No meu caso, eu tiño un tío con coleta e barba e xa non me valía, porque non... Fixen eu pola miña conta como pero rompíaseme toda a barba e todo e non movíase lóxicamente e eu tamén aí foi cando dixen a min o 3D. Pero o problema tamén non é, porque nos fixémolo, eu riguei o meu personaxe e guai, pero logo saín dali e dixen que carallo acabo de facer. Eso tamén, claro, logo volver a tentalo pola túa conta e che outro mundo, porque vas co mestre que che vai dicindo, no, pon aquí un cómodo, pon aquí, pero logo inténtalo pola... Eu pola miña conta riguei un personaje, pero o que fixen foi facer un personaje cartoon de todo, un cubo con 2 cilindros de brazos e 2 cilindros de pernas, punto. Entonces non se doblan as pernas nin nada, solo é mover así, que rotar desde o punto de orixe e tal. Entón, claro, así, sí, pero se quixera facer un realista, eu non dou, a día de hoxe non dou. Non, é bastante complicado. Pero bueno, se empezas en Deus sinxelo, non? Así, Claro, cando... sí. Claro, se é a túa paixón, Claro, o primeiro exacto, fai mirar. Gústame esa reflexión de ser a túa paixón, sale un poquinho máis, eso é así. Bueno, imos pechar xa, eu non sei se hai unha pregunta por aí online, se me podedes chivar por aí atrás se temos algo por aí que creo que non. Pechamos cunha última reflexión ou pregunta ou apreciación, se queredes aquí dos invitados que temos hoxe no público. Hola, quería preguntarvos sobre unha cousa. Alguén que quere comenzar neste mundo, como se pode financiar? Porque, quero dicir, facer un proxecto destes require tempo, hasta que te terminado. Mentres durante ese tempo é necesario comer. Entón, como está a financiación deste tipo de proxectos? Hoxe en día, se hai financiación pública, hai que usar as 3 Fs, ou hai que tirar de fondos propios, ou como se pode facer? Bueno, se me comento un pouco que teñas un pouco de experiencia sobre isto, o mellor é que teñas traballo aparte. De entrada, a ver, eu, por exemplo, o que fixen foi, ao montar a academia, o primeiro atopeime cun montón de trabas, porque mandaban meter 2 baños para minusválidos, bueno, invertín 20.000 pavos en arranxar o local.
Entón, hai que pensar moito se tes cartos en que os vas gastar. Eso foi un despropósito e o ano seguinte tiven que pechar a academia porque era un gasto de local innecesario. Entón, do que sí que tes que gastar sí ou sí, eu que sei, licencias, autónomos e demais, tes que ver de alguna forma como solventalo, en plan, pois buscar outras vías de traballo que che poidan ir saindo proxectos temporais, por exemplo. No meu caso, o tema de traballar pois para filmas como Concetartis ou para estas aplicacións facendo interfaces, pois dame pasta, teño que traballar durante 2 ou 3 meses e con esa pasta vou facendo mentres, pois, con menos dedicación os proxectos de videoxogos e logo xa, pois, cando teño un pouco máis de colchón para poder seguir, sigo facendo máis centrado xa nos videoxogos, pero claro, hai axudas públicas, pero moitas son moi competitivas, outras, por exemplo, requiren de inversión tamén, por exemplo, financianche un 80%, non? Pero ti necesitas, eu que sei, 100.000 pavos para o xogo. Eso tamén, porque eso tamén no audiovisual pasa moito, cos axudas de Agadic, por exemplo, tes que adiantar e logo tes que poñer un 15%. Claro, se un 15% dunha pasta, pois eso, 100.000, e que xa tes que poner uns cantos miles de pavos. E logo que che valgan as facturas, porque se non che valen, ti xa puxeches o diñeiro por adiantado, pero non che van devolver. Entón, bueno, tes que ter, se vas a un proxecto grande e demais e non tens outra vía de ingresos, eu non tiraría de axudas públicas como método de financiación. E logo, bueno, o Kickstarter e todo iso tampouco son, como comentei antes, non é unha financiación sólida. Claro, a mí o debate recordame moito a palabra audiovisual, creo que saliu xa unhas 8 ou 9 veces na propia charla, que ao final é unha especie de prolongación, non? É un mundo moi parecido e a pregunta destas charlas suele ser moi parecida no audiovisual. Claro. Eu creo que hai unha clave na diversificación, sempre especializado no que ti fas, é dicir, nun audiovisual pode ser un operador de cámara nun sitio e despois estar facendo unhas montaxes ou facer os teus proxectos. Eu creo que aquí vai un pouco no mesmo. A min chamou a atención cando falamos con eles dous en concreto que el participara na charla del é un pouco simbólico ao final, non? É dicir, ti estás nun proxecto pero a veces os teus proxectos propios. Entón eu creo que máis a financiación vai por aí e que despois teñas a sorte o mellor de que un proxecto propio saia, non? É moi parecido das pelis. Ti tes unha peli, ti tes unha curta, móvela por festivales, sacas un rendemento. Eu creo que os videoxogos pasa algo parecido. Entón, claro, ao final, pasa moito tamén que sí que nos videoxogos é moito máis doado, digamos, conseguir un inversor se tes un bo proxecto, pero xa tes que telo traballado, entón xa tes que haber invertido nel. Claro. E logo, cando chega o inversor, bueno, vai querer unha parte, entón tamén tes que ter claro que vais facer negocio, que canto vas gañar, bueno, tes que ver se é rentable participar con alguén ou non. Entón, bueno. Quizás é un pouquiño clave, hai un pouco perfil de multidisciplinar, de poder en tempos facer máis dunha función e que non teñas unha dependencia absoluta dun programador ou dun designer ou dun algo así, non? Que tamén poidas ir avanzando en certas partes pola túa conta, non? Eu, por exemplo, no meu caso, o que comentaba desos dous, que é por diversificar a miña actividade, eu realmente a día de hoxe son autónomo e xa teño 3 clientes distintos. Un son esta xente do videoxogo, outro que o meu cliente principal e que pretendo prolongalo, pero xa que temos falado, é o Xabarín Club, e logo outra maior é unha organización, bueno, unha xente que fai uns vídeos de concienciación sobre adicciones de drogas. Teño ese outro cliente. Entón, claro, gracias a ese diñeiro eu podo, que tamén teño a suerte no meu caso, eu vivo ca miña nai, eu despois de Coruña voltei pa casa con todo isto da pandemia e realmente eu, por exemplo, eu entendo que hai moita xente que non lle gusta vivir na casa, eu preferiría vivir fora, evidentemente, pero non teño molestia ninguna e mentras non teño un proxecto así máis fijo non me vou a mudar. Entón, a suerte que teño é eu non teño tampouco por que percibir unhos ingresos aí da hostia nin nada, porque realmente estou vivindo na casa. Entendo que moita xente ao comezar o vivir na casa pode financiar así tamén os seus proxectos, porque realmente a parte que estás financiando é tempo. E, bueno, e outros proxectos, a veces, eu, por exemplo, bueno, fixen un mestrado a carreira, bueno, fume da casa con 17 anos, comecei a facer hamburguesas. Estive 10 anos facendo hamburguesas, fixen a carreira, o mestrado, parte do doutoramento, e con ese tempo, pois, tiña esos ingresos, e entón, pois, fun traballando, facendo traballos de portfolio co xogo de Warlords of Terra, que fixen de ilustradora e tal. Vas sacando ratiños que podes, ao final aí é máis sacrificio, é sacrificio porque dis, traballar moito. Algún día teño que deixar de facer hamburguesas, non? Pero bueno, ao final se pode traballando, pero leva o seu, vaya.
Bueno, pois eu creo que xa estamos máis ou menos en hora. Ninguna preguntiña máis, eu non quero deixar ninguén sen preguntar. Todo ben? Bueno, pois nada máis que agradecervos ter vido aquí. Noraboa tamén polos vosos proxectos e o estado de cada un, porque eu xa vos digo, a mí pareceme que ten un mérito tremendo facer videoxogos, pero por riba pois ter todas estas ramas, estes entresijos e cada unha das peculiaridades do que hai. Pola tarde, como vos comentábamos, tanto a xente que está en internet como aos de aquí, temos eventos competitivos, tamén queremos que a xente xogue, ou se no caso vamos a xogar un poquinho a FIFA 22 aquí co setup que vamos montar. Estades convidados a acercarvos aquí a Vilagarcía, é totalmente aberto. Ademais, imos facer un sistema de puntos no que non é que non importe a hora que cheguedes, pero que se chegades un poquinho tarde, pois podedes puntuar igual. E ademais temos uns premios tamén así simbólicos dos nosos compañeiros de Percalandia, dunha tenda de pollo online. E ademais, pois os convidados pois tamén vos daremos uns vales de desconto de Percalandia que nos dan cortesía para vos. Moitas gracias. Penso que podemos pechar por aquí e vémonos no seguinte Galicia Gamer, hoxe pola tarde e tamén dentro de 2 días en Betanzos.